Ben, pois traemos a esta primeira comisión cuarta deste período de sesións esta cuestión porque produciuse, alén da que denunciamos na iniciativa, pois unha nova ameaza máis sobre este mosteiro, é dicir, que estamos a falar dunha situación que é continua as agresións a San Salvador de Asma, e é que en agosto coñecíamos por unha denuncia da asociación O Sorriso de Daniel, que nun portal da internet onde se estaba pois vendendo ese mosteiro se facía referencia tamén á venta de pedra. Tamén pois parecía que podería proceder do propio mosteiro porque a veciñanza alertaba de movimentos novamente de movimentos de pedra nese lugar. Poderíase, polo tanto, tratarse de pedra dun ben declarado BIC e polo tanto, pois na denuncia presentada polo Sorriso de Daniel pedíase a Dirección de Patrimonio pois que se investigase esta situación. Pero dicimos que non é nova a cuestión porque xa en xaneiro deste mesmo ano, a través pois do Grupo Municipal de Porchantada, dimos conta, nos, a través de preguntas aquí e tamén o propio Grupo Municipal de Porchantada con denuncias á Dirección Xeral de Patrimonio, da realización de obras no conxunto do Mosteiro de San Salvador de Asma en Chantada sen que constase nin licencia municipal nin a pertinente, por suposto, autorización da Consellería de Cultura. Hai imaxes divulgadas pois na internet, víase que había actuacións no entorno da adega, cabaleirizas, entradas ao mosteiro, que se movera a terra e que se introducira pedra do exterior con maquinaria pesada. Xa digo, todas estas situacións foron postas en coñecemento da Dirección Xeral de Patrimonio e eu mesma rexistrei unha pregunta que aínda non foi respostada. Falamos de xaneiro de 2019. Se non coñecen o Mosteiro de San Salvador de Asma, pois é unha boa ocasión para convidar tamén a todas as súas señorías a visitalo, pero estamos a falar non só dun monumento artístico fundamental, senón tamén pois dun elemento histórico esencial para toda a vida socioeconómica da Chantada dende mediados do século X. Estamos a falar que é un elemento que conserva restos de distintas épocas, hai pois vestixios románicos, por suposto, no templo do século XII, hai restos prerrománicos, hai tamén pois distintas restos de partes do propio mosteiro, xa non da igrexa do século XV, XVII, XVIII, tamén na propia igrexa, continúase pois con elementos da época moderna, hai tamén un retábulo renacentista, e atopámonos que a igrexa é visitable, con gran satisfacción, por certo, de quen a visita, ten un conxunto románico interesantísimo, pero que o mosteiro non, porque está en mans privadas. O que sucede é que recentemente este conxunto foi declarado BIC na categoría de monumento de acordo co decreto do 27 de decembro de 2018, por o cal se declara finalmente BIC como paisaxe cultural toda a Ribeira Sacra. E resalto, pois, que a consideración de BIC do mosteiro, cito literalmente, acadará todas as súas partes integrantes e elementos pertencentes, polo que serán parte do ben declarado BIC as dependencias ou edificacións anexas que teñan relación cos seus valores culturais, en especial as igrexas e capelas, as edificacións residenciais, as construccións auxiliares de carácter significativo ou funcional e os muros de peche dos predios inmediatos. É dicir, que as obras denunciadas en xaneiro de 2019 estaban afectando directamente a este BIC. Tamén, pois, hai que resaltar que esta situación non é nova porque este mosteiro tense visto degradado no conxunto do tempo ante a pasividade de todas as administracións públicas. Nos entendemos que se finalmente este conxunto entra a formar parte, digamos, da sección BIP do patrimonio ao ser declarado ben de interese cultural, exixe pois un maior celo conservador por parte das administracións, nomeadamente do Concello de Chantada e da Xunta de Galicia. Pero é que ademais o que propoñemos nesta iniciativa é cumprir a propia lei no seu punto 1, iniciar os trámites pertinentes para reparar o dano causado no Mosteiro de San Salvador de Asma polas últimas obras sen autorización, cumprir a propia lei de patrimonio porque non foi atendida. A Consellería de Cultura podería ordenar a suspensión de calquera intervención non autorizada, e esta non o era, de xaneiro de 2019, nun ben de interese cultural ou catalogado para o cumprimento dos fins previstos nesta lei. Ademais, o artigo 135 regula a reparación de danos. Non sabemos que pasou porque tampouco a Dirección Xeral de Patrimonio ofrece información. Tamén pedimos
No punto segundo, algo moi sinxelo, non é unha petición ambiciosa, dende logo, pero tampouco nunca se fixo. Hai unha demanda social enchantada que visualizan este monumento polo seu valor histórico, artístico, pola súa situación, pois como un elemento que podería servir pois como un centro de interpretación. Lembremos que podería servir de centro de interpretación de todo o románico da comarca, da propia cultura ribeirá, ou mesmo pois podería ter algunha función no Camiño de Santiago que discorre tamén por Chantada. Por iso, hai unha petición de que se puidera intentar adquirir por parte das administracións públicas o que é a parte privada, o mosteiro. Sabemos das dificultades desta cuestión, por iso o que propoñemos é presentar un informe sobre as posibilidades da adquisición e xestión pública do mosteiro de San Salvador de Asma. En o punto 3, se me permiten unha autoenmenda in voce, propoñíamos elaborar un plan especial de protección para o propio mosteiro de San Salvador de Asma, de acordo pois coa propia lei, por ser un ben de interese cultural, que evidentemente é algo que compete ao Concello, polo tanto sería elaborar en colaboración co Concello un plan especial de protección. Entendemos que o Concello de Chantada desgraciadamente non o vai facer, que compre un impulso da Xunta, que hai un ben de interese cultural que objetivamente é de gran importancia histórica, artística e mesmo social por o lugar en que está ubicado, que podería cumplir unha función esencial no conxunto non só da comarca de Chantada, senón de todo o territorio que agora é denominado Ribeira Sacra en función desa declaración ben de interese cultural, e que non se corresponde a degradación deste ben pois coa aposta teórica pois polo patrimonio na comarca. Vímolo presentar ademais nun contexto de distintas agresións ao patrimonio na propia Chantada, da que San Salvador de Asma é só un exemplo máis. Agardamos que esta iniciativa, que xa digo, tampouco é grandísima ambición, esta iniciativa non presenta cuestións incumplibles para a Xunta de Galicia, en unha delas se cumprirá a lei, pois que saia adiante. Gracias, señora Vázquez Verao, por o Grupo Parlamentario BNG.